Vos non, isto é insuperable. Que tal? Boa tarde. Non só imos facer café hoxe, imos torrar café. Eu, na miña vida, tal cousa fixen, pero vou non facer agora. Non só, senón acompañado e ben asesorado por dous expertos, Joaquín e Noel Eiras, pai e fillo. Empezaches ti con isto do negocio do café, torrando café, hai cantos anos? 40 anos. 40 anos. No, en realidad, naquel momento éramos 3 muchachos e ainda seguimos sendo. Agora somos un poquinho máis vellos, claro. Estaba feito un rapaz. Pero ao fin e ao cabo 3 muchachos que, bueno, a pasión do café foi nos levando hasta chegar onde chegamos. Pero como se che deu por iso? E non por outras cousas. Aquí en Galicia non hai moita tradición diso. Eu viña de levar unha cadena de cines, o sea que non se parecía moito tampouco. A verdade é que sí que parece estrano que teñamos empresas que torran café en Galicia, pero son 49 empresas diferentes. Ahora mismo xa non sei se habrá 49, pero cando nós empezamos había 40 tantas, sí. Cada unha ten o seu carisma, cada unha ten a súa historia, cada un fai o seu xeito e co seu cariño, claro. Nós, polo menos, un dos ingredientes máis grandes é o cariño, isto está claro, como de todo. Cariño como que lle estou botando eu. Cariño botolle. O que non sei é se estou facendo o que teño que facer. O único que tens que facer é que a parte plana non quede para baixo. A parte plana de que? Do grande. Ai, do grande, o café. Home, pois porque se a por parte, agora... precisamente, os bombos de torrar son todos ou ben unha circunferencia ou senón un bombo para que non haxa esquinas e que non se poida quedar quieto. A ver, Joaquín, xa me estás liando porque aquí uns están para baixo, outros están para arriba. Como vou pôr a todos na mesma postura? Pois, é imposible. Impón aí o teu criterio e imponte ti aí duramente con Bota unha mano, que eu non son capaz. Porque se non se queimaría, non entendo. Claro. Si nós o que estamos a facer aquí son dúas cousas. Vamos a intentar explicar que para torrar café só fai falta ter un bo produto, tempo e calor. Xa está queimado. Que son as tres cousas que temos na sartén. Produto, tempo e calor, produto. Falamos de produto, porque aquí saberemos de torrar café, pero café non cultivamos. Onde ven o café que vos torrades? O que estamos, o café ven de toda a zona do Ecuador. Se nós collemos o globo e pomos así os dedos, facemos disto, pois todo ese anaco que damos, a procedencia tanto do café como do cacao. Que tamén tedes cacao. Si, nós temos un torradero de café, un tostadero de café, e temos unha fábrica de chocolate. Que pinta ten ese chocolate. Non dá chocolate. desfeito. Mira, ten máis saída o café torrado co café que mercamos na tenda, no supermercado? Que diferenzas hai? As diferencias son, prácticamente son que o café que se compra na tenda é un café que ven non se sabe onde, canto tempo leva de tostado, e o café que compras no local do lado, que compras na cercanía, pois é un café que se tostou estes días e que está recién tostado. O café necesita unha curva de toste. Para explicar estas cousas podríamos estar aquí semanas, pero... E unha vez torrado xa o podemos consumir ou non? Non deberíamos. Unha vez torrado o café ten que empezar a desgasificar e logo, unha vez que teña un porcentaxe de desgasificación, entón poderíamoslo consumir. Que aí é o momento que deberíamos moelo xusto. Xusto nese momento? Xusto nese momento, porque aí temos, por un lado, o que é a materia do grao e, por outro lado, os gases, que son a alma do café. Se os aproveitas xuntos, pois tendrías un gran café. Pero é curioso que dis, porque entón, polo que dis na casa, deberíamos comprar sempre café moído. Non se te ocurra preguntarme outra cousa. O café moído debería... No, café en grano. Café en grano. Vale, pero entendo que canto máis fresco estea, mellor. Pero en grano, o café sempre. En grano. Vale. Moelo na casa. Moelo na casa. Eu, para min, que isto xa non é torrar café. Manel. Noel. Ou Noel, perdón. Eu, para min, que isto é chamuscalo. Isto está chamuscado. Algún xa se chamuscou, porque... Algún foi, sí. Dixei cheo mando e aí vai. Se xa o dá o arrecendo o cheiro. Eu ia falar un pouco, sí. Imos deixar a Noelia. Deixei xo mando, agora botamos a culpa a min, oiches? Imos deixar a Noelia e a Joaquín traballar, que son os profesionais, e contado seguimos con eles e descubrimos pois que tipos de café traballan e, sobre todo, se hai algún indicado para nós. Alégrome saber que trouxeran chocolate, porque Raquel Atanes